Baño de masas o protagonizado onte pola noite por Manuel Ruiz durante o Congreso Extraordinario do Partido Popular de Ribeira, celebrado nas instalacións do Liceo Marítimo. Foi proclamado presidente do partido a nivel local, cun 99% dos votos emitidos polos militantes da formación. Na súa intervención, o novo presidente do PP ribeirense agradeceu os apoios da militancia, marcándose varias metas para os próximos anos. Unha delas, recuperar a maioría absoluta nos vindeiros comicios municipais do ano que ven. Hoxe creo que demos un paso grandísimo, que é facerlle un homenaje a todos os que foron capaces de traer o partido hasta aquí, a todos esos que xa non nos acompañan e que nos estarán recordando tamén, porque se somos grandes foi gracias ao seu traballo de moitos anos, e demos ese primer paso de que xa non valen excusas. O que queira votar ao Partido Popular ten que votar ao Partido Popular, e só hai un, que é este que está unido. Por iso, aí vos queda a pelota tamén no tellado. No acto, arroupando o novo presidente, atopábanse tamén a conselleira de Política Social, Fabiola García, a secretaria xeral do PP de Galicia, Paula Prado, e o presidente do Partido Popular Provincial e vicepresidente da Xunta, Diego Calvo. E eses congresos non é só para ver